Hoxe en día, eu vou a falar con unha persona maior, que me acostumo a ir, Bueno, os fillos non saben ni a cuarta parte desa persona. Entón, se ele se espalla comigo contándome ali 1001 vivencias que cando eu as publico, a familia se dá conta de todo o que ele había vivido, porque non sabían, porque non falan con ele, ni os sacan da casa. Entón, unha persona maior está na casa porque non hai quen teña tempo ni a falar con ele ni a sacalo de paseo. Pero temos tempo para pasear os cans. Ojo, que non teño nada contra os cans, pero quero dicir, é unha doble vara de medir aí que non corresponde. Non sei se iso veo importado tamén, porque eu recordo de pequeno que todo o mundo tiña can na casa, un cadelo, e non andábamos con eses tiquismiquis. O cadelo andaba ali e iba a veiga, viña pa aquí, iba coa xente e botaba a xente fora. Non é como toda esta trapañada que hai hoxe. Pero quero dicir, eso que che falo do can é moi significativo ao galego, É dicir, sabemos que hai que cuidar ao vello, que hai que mimalo, que hai que respetalo, pero non o facemos. Nin sequera temos tempo, non teño tempo, que teño que ir a non sei onde. E eu vou por ali, e non te imaginas 3 ou 4 horas falando con unha persona, eu, a través da xente, porque isto é unha realidade, a través da xente maior, eu fui descubrindo cousas da miña familia que non sabía. A miña lingua de pequena era o castelán, porque na xeración esta dos meus pais eles eran galego-falantes de sempre, toda a súa xeración foi galego-falantes, pero os fillos falábanos en castelán. Entre eles falaban en galego, e con nos en castelán, era así esta historia. Entón eu falei sempre en castelán, no meu entorno sempre os maiores en galego e os nenos e as nenas en castelán. Eles son galego-falantes desde que naceron, pero desde que empezaron no cole, como todos os nenos e nenas que van ao cole aquí, como son os únicos ou os casi únicos do cole, pois pasan ao castelán. Neste caso, na casa e con nos siguen mantendo o galego, hai algúns casos nos que tamén perden o galego, que esperemos que non chegue, pero tan pronto como entra un neno en contacto con eles, xa sexa no cole, xa sexa no parque ou así, cambian automáticamente. Igual, claro, a nivel dos modelos que se lle presentan á xuventude e todo iso, pois sí, os modelos de que si televisión, internet e tal, eu penso que aí está casi todo en castelán, que hai cousas puntuais en galego, pero os referentes para moitas nenas, adolescentes, están en castelán. Como profe, miro no centro, veñen, a mellor tes unha alumna por clase, un alumno que fala galego, en algunhas aulas xa non hai ningún, e chega, sabes que a familia é galego-falante, e se están cos pais e contigo mellor falan galego, pero despois chegan ali xa, e claro, todo o resto do alumnado absorbeos. E de feito, en moitos casos pasalle que despois eu traballo cos pequeniños, de 3 a 6, que te dirixes a eles falando na aula, eu falo con todos en galego, en que me falen en castelán, e falas con esta que sabes que é galego-falante, e contestache en castelán, porque xa fan automáticamente o cambio. E algúns é que lle costa, algúns dixen, pero falame en galego, que te sabes falar moi ben. E contéstanse, outros non, porque están no cole. Neste caso, porque son víctimas do que pasa ampliamente, que é o abandono temperá do galego. Hai razóns sociolingüísticas e psicolóxicas, se queres. Hai rapaces que falan galego ata os 3 anos, perfectamente, porque a lingua materna, digamos, ven sendo galego. E chegan a primeira vez ao cole e ainda volven, o primeiro día ainda volven falando galego, pero o segundo día se volven falando castelán. Perciben, na súa inocencia inicial, aparente, perciben que hai unha lingua dominante e unha lingua sometida. Que a segunda lingua sometida, que é a materna, non sei como detectan rapidamente que non é preponderante. Os povos autóctonos, digamos, non debemos de perder a nosa identidade, por moito que nos bombardeen de fora, con todo ese tipo de cousas, e sobre todo por rapaces xóvenes, a nós, pois a min, honradamente, pois non me preocupa esa historia, porque eu nin sequera perdo 2 minutos en estar
Claro, nos anos que teño, me refiero, nos anos que teño non perdo 2 minutos en estar 4 horas diante dun ordenador sentado, mil de broma.